E que fan vostedes cos tickets de compra? As cadeas de supermercados reclaman ao goberno que non sexa obrigatorio imprimilos, a non ser que o pida expresamente o consumidor. Por que motivo, Nuria? Sí, Marta, e a razón non é outra que a maior parte das compras son de pouco importe, de poucos produtos, e moitos clientes desbotan os tickets ou acabanos tirando inmediatamente ao lixo. É por iso que a principal patronal do sector de supermercados pide ao goberno que faga unha modificación, que xa non sexa obrigatorio imprimir sistemáticamente eses tickets, e só se fagan naqueles casos en que os clientes o pidan especificamente. O motivo, aforrar papel, e é que anualmente se imprimen 5.000 millóns de tickets como este, o que equivale a dar a volta ao planeta 28 veces. Facemos a compra. Moi bien, no, ticket no, tíralo. E aquí onde acaban moitos tickets. Non regrava, para que os quero. Ti que miras cando pagas, pero despois realmente non uso para nada, entón tiro con ele. Segundo a asociación que agrupa grandes supermercados, isto acontece nunha de cada 3 compras, normalmente operacións cun custo inferior aos 10 euros. Non son compriñas pequenas, home, se son compras de 100 e pico, pois supoño que o levarán, mirarán na casa, pero bueno, se son 4 ou 5 cousas, pois a papelera. Por iso, dentro dos supermercados piden que só sexa obrigatorio imprimilos se o reclama o consumidor. A mí máis que nada para saber como van os precios de todas as cousas e facerme máis ou menos unha composición do que vou gastando todo eso. Aquí tengo ticket, vale. Quero saber o que gasto a final de mes e todo. Se quitaran o ticket e o mandaran solo o correo electrónico ou móvil, que lle parece? Para mí sería máis difícil. No. Mejor en papel. Ben o teño digital, así que tanto me daría. Ter que facilitar os datos é un dos motivos para rexeitar a opción digital. Os datos xa é un poquinho máis difícil. Dende os supermercados subliñan que cada ano se imprimen máis de 5.000 millóns de tickets, o que supón 4.500 toneladas de papel e 10 millóns de gasto. Muchas veces digo que me lo manden al móvil. Me parecería bien por el tema ecológico, pero claro, luego habrá gente que a lo mejor... Aquí temos moito cliente de xente maior, entonces isto aquí sería imposible. Unha medida din que xa se leva a cabo noutros países europeos, como Francia, Suiza ou Países Baixos.